Esta mañá, membros da Xunta Local da Concentración Parcelaria de Codeseda, xunto ao delegado provincial de Medio Rural, Gonzalo Constenla, a concelleira de Medio Rural, Raquel López, e técnicos, enxeñeiros, directores da concentración, visitaron a rede de pistas da parcelaria que se están a abrir nesta zona. Esta obra ten unha inversión de preto de 2 millóns de euros. Esta rede de pistas, como vedes no plano, como vos indicaba, moi ampla, son case 60 km de longitude, ten 54,50 km esta rede. Neste momento xa está aberto o 70%, é dicir, xa están abertas as pistas en 37,8 km. En Zahorra están rematados nesta fase case 3 km e están preparados 17 km para aplicar de Zahorra de maneira inmediata. Se recordades que o importe das obras é cercano do investimento que se está realizando neste momento, é cercano aos 2 millóns de euros e inclúe 182 camiños e a superficie que entra en concentración, que está dentro deste perímetro vermello que podedes ver neste mapa, son 1062,78 hectáreas. As parcelas que están incluídas son 12.495 e os propietarios 691. Entón, son os datos que na mañán de hoxe vos quería transmitir. Os medios que nos acompañastedes durante o percorrido pois xa podestedes ver o cambio que supón para a parroquia de Codeseda e para a vida cotiá, dependendo do tipo de uso que vayan a ter, distintos anchos. Hai viais de 5 metros con un ancho de ocupación de 5 metros que van a ter unha capa unha zona de rodadura de 3, de 6 metros para a rodadura de 4, de 7 metros de ocupación para a rodadura de 5 e ocupación de 8 metros para ancho de rodadura de 6. Hai distintos tipos de camiños. Hai a maioría, 143 camiños teñen un ancho de 5 metros de rodadura, 35 camiños teñen un ancho de rodadura de 6 metros, é dicir que a ocupación sería de 8, e despois temos 2 camiños con anchos de 3 metros e outros 2 con ancho de 4. De futuro, así denominaba unha candeira da zona de Marcelnos en Codeseda a apertura das pistas da concentración parcelaria. Segundo nos apuntaron, anos atrás tiñan serios problemas como o de meter un camión de pienso para os animais. Pois supuxo ter un futuro, simplemente ter un futuro. Aquí morríamos, non podía entrar unha cosechadora, non podíamos sembrar millo, non podíamos facer absolutamente nada. Os tractores están estropeados polos lados por non ter camiños. Simplemente futuro. Pois con estas novas pistas este ano xa sembramos millo, xa vai vir a cosechadora a facer o silo, xa se pudo facer o silo de erva de outra maneira, entran os camións de pienso, entra todo. Supoñía unha grande pérdida para a explotación porque non tiñamos nin o tanque de leite aquí, que non entraba o camión do leite. Eso vai en pérdida de calidade. E a perder calidade do leite son cartos. Bueno, directamente todos. Entra o coche a casa a todo o mundo. Mais nós, pero somos os únicos que vivimos desto, pero este é beneficio para todos. Por lo menos cada unha hora vai saber onde ten as súas fincas.